Ola, seguimos cas charlas de Aprendendo Xuntos da Escola de Familias da Asociación Pase Niño. Nesta ocasión imos a falar de disciplina positiva. Vai ser un pouco a continuación do taller anterior de educación emocional porque estaba moi relacionado como imos a ver, vale? O que imos a falar nesta sesión vai a ser de eso, da disciplina positiva, de que significa a súa disciplina positiva, por que é importante, que é o ABC da conducta, que ferramentas, estratexias prácticas e concretas podemos aplicar relacionado con esta idea de disciplina positiva, e a importancia de poñer límites con respecto, poñer uns límites claros, pero sen perder o vínculo, vale? En principio vamos a comezar falando de como relacionamos educación emocional e disciplina, non? No taller anterior, na sesión anterior falamos de educación emocional. Na educación emocional, pois o que vimos na anterior sesión é que nos axuda a recoñecer como nos sentimos, a entender como se sinte o outro, un pouco ese contacto emocional, non? Que é necesario para a partir de aí poder empezar a facer que as cousas cambien. A disciplina, iso sería dar un paso máis, non? Unha vez que sabemos que é a emoción, como se manifesta, de onde sae, pois, vamos a ver, non? Con eso que hai, como podemos corrixir conductas ou mellorar relacións e todo iso. A clave sería que primeiro acompañamos a emoción, que é un pouco o que explicamos na sesión anterior, e logo ensinamos a dar unha resposta axeitada a esa emoción, xeralmente despois da emoción ou cando baixa a intensidade, cando realmente se pode dar unha resposta. Antes de falar directamente de disciplina positiva, vamos a entender, como é o comportamento infantil e xuvenil, vale, dos nenos e dos adolescentes ou das adolescentes. Porque, claro, non podemos falar de disciplina se non sabemos, como é ese cerebro, non? Como está aprendendo, como son as conductas. Entón, así temos aquí como 5 ideas clave, vale? Unha, que esas condutas desaxustadas é parte do proceso natural de crecemento e aprendizaxe, non? Todos coñecemos, é moi coñecido bueno, que nos 3 anos o haber rabietas, nos 2, non? Como terribles 2, bueno, teñen un nombre e todo, que en certas edades é habitual que se produzan esas de regulación emocional, vale? Co tempo soen ir cambiando, soen ir mellorando, pero son parte desa evolución, están aprendendo os nenos, as nenas están aprendendo a comportarse, a relacionarse e a xestionar as súas propias emocións. Hai que ter en conta a parte dese desenvolvemento que vai cambiando co tempo, como se xestiona, que hai outros factores, non? Todos sabemos, non? Cando un neno está cansado, non dormiu ben ou non pode comunicarse correctamente, pois vai influír en como se vai a comportar. O cansazo, por exemplo, é unha emoción que inflúe moito no comportamento e tamén en moitos nenos e nenas con dificultades de comunicación, o feito de non poder comunicarse correctamente vai a facer que a veces, pois, teñan conductas desaxustadas, Logo está as funcións executivas, que é a capacidade de controlar os impulsos, de autorregularse, é algo que se vai desenvolvendo progresivamente ao longo da infancia, vale, ata a adolescencia, é algo que vai a ir madurando. Hai unha parte do cerebro que van madurando, bueno, dun xeito en concreto, o que é a parte esta executiva, as partes máis de planificación bueno, esa autorregulación tarda máis en madurar. De feito, na adolescencia a veces hai aí como, entre comillas, un retroceso, non? Porque as emocións son máis fortes, bueno, aparecen cousas novas e costa máis controlar porque hai unha parte que aínda sigue inmadura. Despois, en relación á neurodiversidade, en TEA, TDAH, dislexia, pero sobre todo en TEA, TDAH, pode haber unha sobrecarga sensorial, vale? Iso fai que haxa máis dificultades de comunicarse, menor flexibilidade, entón iso fai que as conductas sexan a veces máis intensas ou máis difíciles bueno, de baixar a intensidade, non? Duran máis no tempo. É moi importante tamén entender que os comportamentos teñen sempre un sentido, non? Xeralmente unha función, que imos a ver despois, non? Cando hai un comportamento, pois é porque o neno ou busca atención ou busca evitar algo, autorregularse, entón según cal sea a función da conducta, o motivo polo que hai esa conducta, teremos que actuar dunha maneira ou doutra, vale? Isto ímolo a ver agora. Entón a pregunta clave non é, ver a conducta como un problema, senón, vale, que é o que está intentando decirme este neno, esta nena, este adolescente con esa conducta, que é o que pode estar detrás, vale? A veces é máis fácil, outras veces é máis difícil de descubrir, pero é un pouco por onde deberíamos, camiñar, vale? Ben, vamos agora a definir o que é a disciplina positiva. A disciplina, bueno, falamos de disciplina e de positiva, vale? Porque, parece que moito se fala, non, de que esta forma de educar, educación emocional, todo isto, que é como que non que os nenos poden facer de todo, que non hai límites, que é liberdade total.
e non é así, vale? Por iso falamos de educación emocional, de contención emocional, de respecto ás emocións e tamén de disciplina. As dúas partes son moi importantes. Realmente os nenos necesitan un marco, necesitan esa disciplina, necesitan, ter unhas normas, porque así é como eles realmente se desenvolven na vida, non? Facilítalles saber como actuar, convivir. Esa disciplina é moi importante e tamén é importante a maneira en que se dá esa disciplina, non? Velo como un proceso de aprendizaxe e, bueno, imos a falar un poquinho diso. Esa disciplina positiva, entón, é un enfoque educativo que combina a amabilidade, vale, o respecto, a empatía, coa firmeza, vale? Podemos ser respetuosos, podemos ser empáticos, pero temos que marcar uns límites claros, vale? Ser coherentes tamén co que nós facemos como adultos, como adultas, e tamén ser responsables. Esta maneira de educar, de poñer normas, límites, non se basa no medo, nin nos premios ou nos castigos, senón que o que se busca é ensinar habilidades, ensinar a autorregularse, a comunicarse, a resolucionar os problemas, resolver os problemas, vale? Entón, un pouco a idea disto é ese cambio de enfoque, vale? Vamos a ver antes de profundizar un pouco na disciplina positiva, por que a disciplina positiva, vale? Por que falamos deste enfoque, por que cada vez está demostrando máis que é importante, iso tanto que sea disciplina como que sea positiva. E aquí vemos, pois, un pouco esa xustificación, vale? Por unha parte, o que xa comentábamos, que o autocontrol madura co tempo e que é algo que está en desenvolvemento, por iso tamén temos que ser conscientes da idade, tanto idade cronolóxica como mellor a idade mental ou a diversidade que ten o neno, non? As dificultades que ten. Temos que ter en conta iso á hora de, mm, de levar a cabo calquera corrección na conducta, vale? De poñer uns límites ou de poñer unhas normas, vale? Porque hai cousas que ao mellor un neno non podemos dicirlle a un neno de 3 anos, pois espera aquí media hora que veño nun momento, vale? Porque non, o seu cerebro non está preparado para eso. Non sabe o que é media hora, non consigue estar solo esa media hora, bueno, en función tamén das características do neno, pero en general, non? Sabemos que esa idade non é posible. Igual que ao mellor un neno con TDAH, non? Que non podemos decirlle, pois eso, pois espera aquí sentado e non te movas, non? Porque non é capaz, o seu cerebro non consigue estar quieto nesa situación, vale? Entón hai que ter iso en conta cando nós poñemos un castigo. Pois, por exemplo, non podemos castigar a un neno con hiperactividade, estar sentado todo o tempo nunha silla, se non o fai, pois que vai ter outra consecuencia, vale? Porque iso non é realista, non ten sentido para o neno, porque realmente el non é capaz, entón, por iso é importante saber isto, vale? Que hai que ter en conta a evolución, hai que ter en conta tamén como é cada neno, que imos a ver tamén a continuación, hai que ter en conta un pouco todo eso antes de decidir, pois, cales son as normas que vai haber, que disciplinas ou que medidas se van a tomar con respecto ás conductas e todo iso. Despois, outra cousa que xa falamos na sesión anterior é que o sistema límbico, toma o control en situacións de estrés, vale? Cando hai unha emoción moi intensa, nese momento non podemos facer nada, temos que controlar, conter e apoiar o neno ou a nena que está sufrindo esa chamase o secuestro, non? Do sistema límbico. Nese momento, a súa parte racional non existe. Entón, nese momento non ten sentido intentar razonar, intentar explicar, intentar castigar, porque realmente nese momento o cerebro non está funcionando a ese nivel, vale? Está chamase huída ou ataque-huída, entón está simplemente en defenderse, ben atacando ou ben escapando. Entón aí, pois, o seu sistema prefrontal, non, a parte máis racional, digamos, e así do cerebro non está activa nese momento, entón non ten sentido aí intentar facer nada. Outra cousa que tamén está demostrada é que a corregulación do adulto, cando os nenos son máis pequenos e, bueno, tamén na adolescencia, estabiliza o sistema nervioso do menor, vale? Entón, tamén lle ensina a autorregularse, entón que nos poidamos abrazar, ou que poidamos falar con calma, bueno, cada neno en función do que necesita, vale? Pois iso fai que tamén, ese neno, pois, aprenda tamén a regularse e tamén que con o seu propio contacto se pode ir regulando. Logo, outra cousa que este sistema de disciplina positiva non se basa no conductismo, como reforzamos ou castigamos, senón que o que se busca é ensinar habilidades. Non queremos que isto deixe de facerse, senón que explicamos como se ten que facer, vale? Porque en moitos casos imos a ver que os nenos non saben, a veces hai unha mala conducta porque non saben facelo de outra maneira, non? Entón, no que se basa este modelo en que temos que ensinar a facelo correctamente, non castigar o que se fai mal, porque hai veces, bueno, moitas situacións, a mellor algunhas vivistedes vós, en que explicas que algo non se pode facer e ao mellor o seguen facendo mal de outra maneira porque non son conscientes de que é o que teñen que facer ben, vale, saben, isto non o teño que facer, vale, pero entonces que é o que fago? Entón, por aquí vai a disciplina positiva.
Depois, en moitas conductas difíciles, por eso o que vos dicía antes, esperar, pedir axuda, tal, eh, hai unha parte madurativa e logo outras, a veces necesitan un tempo de explicación, é un tempo en que se vai adquirindo, vale, temos que practicar, bueno, para todo, non, temos que ir, a parte de explicar, pois tes que estar aquí sentado, pois ao mellor temos que ir practicando, pois un día 5 minutos, outro día bueno, tamén en función da idade, non, se a nivel madurativo non está preparado, non está preparado, pero, podemos ir pouquiño a pouco aumentando o tempo en que está sentado ou, bueno, bueno, que o neno precise, tendo en conta sempre como ese neno, vale, que lle pedamos cousas que realmente poida facer. Bueno, algo que funciona moi ben é o análisis funcional, o ABC, que imos a falar a continuación, que é, entender que, bueno, analizar esa conducta, vale, saber o que pasa antes, o que pasa durante a conduta, o que pasa despois para poder mellorar ese que estaba pasando. E tamén a previsibilidade, non? En moitos nenos, principalmente con TEA e tamén con outras neurodiverxencias, pero en xeral a maioría dos nenos, saber o que vai a pasar, facilita que haxa menos problemas de conducta, vale? O de anticipar en 5 minutos ou mañá vas a ir ao médico ou, bueno, a anticipación ten que estar tamén un pouco adaptada a cada menor, non? Neno, nena, adolescente, porque hai algúns que se anticipas con moito tempo vaslle xenerar ansiedade, outros necesitan máis tempo de anticipación, bueno, iso cada familia ou cada profesional xa coñece un pouco en función de como é ese neno ou nena, vale. Entón, os principios da disciplina positiva, que un pouco xa fomos así falando, non, serían conectar antes de corrixir, primeiro creamos o vínculo emocional para logo podemos traballar esa conduta que queremos cambiar, non, se queremos que deixe de gritar, pois antes temos que digamos, empatizar, a ver por que grita, que lle pasa antes, que el vexa tamén que entendemos que é unha situación difícil e logo podemos empezar a traballar a conducta. Tamén o que xa dixemos na sesión anterior de validar as emocións, a conducta pode estar mal, pero a emoción sempre é a que hai, nunca está mal. Reforzar o positivo, sempre cando hai unha conducta, reforzar o positivo, as pequenas cousas que se van adquirindo, vale, aínda que sean cousas pequenas, reforzar todo iso que se consiga, porque todo o que vayamos reforzando vai a ir aumentando. Logo, fomentar a cooperación, bueno, ímolo ver co tema das eleccións ou tamén en caso de nenos adolescentes ou máis maiores, chegar a acordos conxuntos, vale, sempre funciona mellor un acordo conxunto que non algo imposto. E logo poñer límites con respecto, vale, deixar claro que é o que se pode facer e o que non, que consecuencias vai a ter cada acción e ensinar a acción bueno, a alternativa correcta, vale, como debería facerse. Ben, vamos agora ao ABC da conducta, que era o que estábamos hasta agora falando, vale, o ABC da conducta é, digamos, como o tema o clave da disciplina positiva. O ABC sería, bueno, xa o comentamos antes, cando hai cando hai un problema, un neno grita, un neno que pega, ou un neno que se encerra na habitación e non quere falar con ninguén, temos que analizar, vale, a conducta parece que é todo unha, pero se analizamos empezaremos a ver pistas, non? E que é o que analizamos? Primeiro, miramos o que pasa antes, vale, que ocorre xusto antes, onde estaba, con quen estaba, que se lle dixo antes, que pasou antes, vale, iso chamase o antecedente, que antes de que viñera a conducta, que pasou antes. Moitas veces non sabemos o antecedente, a veces os nenos tampouco nos o poden explicar ou a veces tampouco son conscientes, non? A veces, de repente empezan a gritar ou a chillar e non sabemos que pasou antes. Aí é importante, sobre todo con nenos con dificultades de comunicación, investigar moito, vale, ir vendo moitas veces, ir vendo que é o que se repite, en que momentos pasa, en que horas, para ir vendo, vale, porque sempre hai un antecedente, sempre pasa algo que fai a conducta, vale, que fai que esa conducta aparezca. A veces é interno, a veces é externo, tamén falamos un pouco das emocións, non, que a veces unha emoción despértase por algo que pasa fora e a veces tamén é por algo que pasa dentro, por pensamentos, por preocupacións, entón, un pouco intentar analizar todo eso, hai distintas maneiras de facelo. Unha vez que analizamos, vale, antes pasou isto, despois vamos á conducta. A conducta é exactamente o que pasa, é o visible. Normalmente o que vemos a maior das partes das veces cando hai un problema de conducta é a conducta, pois que grita, que tira, que pega, que, bueno, o que sea, vale? E aí é importante na conducta ver exactamente o que pasa, vale? Canto tempo dura, con que intensidade, pois que fai exactamente, pois se golpea, se tira, vale. O ideal aí tamén é ir facendo, cando estamos analizando unha conducta, cando o noso fillo, filla, o alumno está tendo unha conducta, ir apuntando que é o que pasa en cada momento, vale? Porque así iremos vendo, pois mira, sobre todo se hai problemas de comunicación, pois sempre fai isto, pois sempre escupe antes de non sei que, ou sempre pega antes de, vale? Entón imos vendo,
Iso danos marxe para actuar, vale? Porque no momento da conduta, como dicíamos, aí non hai moito que facer, conter, axudar, porque cando hai unha conduta disruptiva a nivel emocional suele haber unha desregulación, non? E logo vamos á consecuencia. Que pasa xusto despois desa conducta? Que pasa despois de gritar? Que consegue? Consegue algo con eso? Evita algo? Consegue atención? Saír da tarefa? Vale, que é o que consegue? Sabendo que é o que consegue, podemos saber que é o que busca con esa conducta, non? Por iso é un análisis funcional da conducta. Sabemos para que lle funciona eso, non? Vale, eu teño isto que non quero facer, grito, entonces consigo isto. Entonces, facemos un análisis de que é o que pasa. Ben, entón, sabendo este patrón, o ABC, podemos saber, cambiar o antes, vale? Si antes, si sempre, pois non sei, antes de bueno, vamos a ver o exemplo, así me lo vais vendo nas seguintes diapositivas, vale? Aquí o temos, vale, que é o que pasa antes? Sabendo o que pasa antes, podemos previr e preparar, vale? Porque o que facemos, se solvemos a conduta, é reaccionar ao comportamento, pois, gritar, enfadarnos, vale? Aquí temos, por exemplo, un exemplo, vale? No antes, pois imaxinades unha conducta de gritar cando ten que ir para a aula de música, vale? Que pasa moitas veces nos TEA, bueno, polo tema, sobre todo, sensorial, non? Polo ruído que suele haber na aula de música e así, ou polo cambio de espazo simplemente. Entón, ante esa conducta de gritar cando ten que ir para esa aula, que podemos facer antes? Antes podemos anticipar, vale? En caso de nos TEA funciona moi ben, pois que teñan un pictograma, que teñan un horario, que sepan, pois esta hora vas a ir para a música, entón xa se anticipan e como que poden empezar a regularse, vale? Ou podemos, poñer a hora de música, o sea, cambiar un pouco a hora de música ou que cambien os compañeros, bueno, podemos anticipar, sabemos cando vai a música pasa isto, vale? Que podemos cambiar no ambiente, no antes, para que isto non pase, vale? Entón aí depende moito de cada persoa, non? De cada neno ou nena ou adolescente, entón aí hai que analizar un pouco que é o que lle pode calmar, o que pode tranquilizar, pois o mellor simplemente é pois que leve unha pelota cando vai alí ou, bueno, hai que valorar un pouco cada situación. Durante o que dicíamos, non? Cando a conducta está no seu punto álxido, pois só queda acompañar e axudar a regularse, vale? Intentar que ese pico que decíamos baixe. E despois, que podemos facer despois? É cando podemos ensinar, porque é o momento despois desa conducta, podemos ensinar e consolidar a aprendizaxe, vale? Pois podemos reforzar se o fixo ben, por exemplo, se dámoslle a pelota para a aula de música, pois vai, está ca pelota e: mira que ben, ves, estiveches tranquilo coa pelota", bueno, o que sea. Ou tamén podemos, se non o fixo ben, pois, bueno, mira, ca pelota parece que non estiveches tranquilo, pois ou tranquila, bueno, vamos a ver, entón o día seguinte que podemos facer? Bueno, iso podémolo facer co neno ou nena se ten a capacidade de facelo conxuntamente, ou ben, ir probando cousas, vale? Moitas veces temas de conduta hai que ir probando, sempre coñecendo o neno ou a nena e probando as cousas ata que algo funciona, porque a veces, sobre todo nenos con dificultades de comunicación, é difícil saber que é o que vai a solucionar ese problema, non? Entón, pois hai que ir probando cousas, bueno, hai cousas que xa se sabe, veremos a ver algunhas, non? Que xa se sabe que suelen funcionar, pero cada neno é un mundo, entón, pois dependerá un pouco diso, vale? Ben, vamos entón, que é o de antes, vale? Que, o ideal cando hai unha conducta disruptiva, cando hai unha conducta conflictiva, é que directamente esa conducta non se produza, non? De feito é o que se busca, non? Que non pase, pois que non haxa gritos, que non se tire o chan, que non tire obxectos. Entón, o momento ideal para actuar sempre é antes, vale? Porque se actuamos antes, facemos que esa conducta, esa situación que normalmente é desagradable para todas as partes implicadas, que non suceda, vale? Entón, bueno, como explicamos aí, cando non está tranquilo, que a parte do cerebro que é encargada de pensar, planificar e controlar impulsos está dispoñible. Vale, dicíamos que cando hai unha conducta tal, pois esta parte non está dispoñible, entón, aínda que intentemos facer algo, nese momento non é posible. Ben, que podemos facer entón antes? Antes, pois son as cousas que xa falamos, é a previsibilidade, vale? Explicar o que vai a pasar, pois en 2 minutos imos a apagar a tablet, poñer un horario do que vai antes e despois, poñer un temporizador, avisar, bueno, depende tamén de que funcione mellor para cada neno ou nena, vale? Estos son como ideas xerais, hai que adaptalo a cada situación. Despois, dar instruccións curtas e en positivo, dicir claramente como vai a ser, o que ten que facer, como ten que actuar, vale? Pois cando entres aquí vas a ir para este sitio e sentarte, vale? Porque
Se o facemos antes é posible que logo faga así. Se durante a conduta nos lle dicimos: "Non, ahora tes que estar sentado", pero está co nivel de activación moi alto, non vai ser capaz. En cambio, se antes lle explicamos, decimos: "Bueno, en 5 minutos imos a entrar, cando chegues vaste a sentar na silla, vas a facer, bueno, esta ficha", o que sexa, vale? Logo, outra cousa que tamén funciona é limitar as eleccións. Está ben dar opcións, porque se nos damos opción, pois podes ir con esta pelota vermella ou esta pelota azul, por exemplo, no exemplo de antes, estamos limitando, non? Porque xa estamos dicindo que ten que ser con unha pelota, pero a persona elixe o color da pelota, por exemplo. Iso fai como que a persona teña certa sensación de control, non? O neno ou a nena ve que, vale, como que me din que teño que ir aí, que non me gusta, pero bueno, eu podo elegir a pelota. Entonces o tema de esa sensación de poder elixir como que dá certa seguridade, non? Dá como unha confianza que facilita que funcione mellor esa idea. Dar opcións sempre limitadas, vale, se dimos podes ter unha opción, unha pelota roja ou non sei, un muñeco verde ou damos moitas opcións, o que fai xeralmente é que aumentemos digamos, a activación, porque hai que pensar moitas opcións, a inseguridade, tamén que cando pode elegir entre moitos que este cambiando de elección, que non sepa que elixir, o sea, sempre é mellor nunha situación así especialmente conflictiva ou cando hai pouca capacidade de decisión, pois dar as mínimas opcións posibles, vale? Sempre é ideal dar 2, vale? E as 2 pois poden ser na mesma liña para facilitar en función tamén da capacidade dos nenos, vale? Que ao mellor os nenos con máis capacidade pódese dar, opcións máis amplas ou que non sean tan iguais, non? Que realmente poden decidir. E aquí un pouco tamén que dicíamos antes, non? Explicar primeiro estos e dar un pouco pautas de como vai a ser esa actividade. Isto funciona moi ben, pois primeiro imos non sei, primeiro imos a coller a silla, despois facemos isto, entón como que, non, está claro o que hai que facer e o que se espera desa persoa nesa situación que normalmente xenera conflictos, vale? Entón sabemos como que vai a pasar. Tamén aquí estamos ensinando, vale? Que é o que hai que facer en cada momento. E logo tamén, cando imos a unha vai haber unha posible problema de conducta, empezar con algo fácil, vale? Se sabemos que por exemplo, cando vai a un centro comercial, pois é unha situación que lle pode xerar problemas de conducta, empezamos con algo máis sinxelo, imos para unha parte onde hai menos xente, unha parte máis tranquila, unha parte que lle gusta, logo imos preparando, bueno, temos que intentar que sea gradual, vale? Para que esa exposición a algo que xera ese malestar sexa gradual e se poda ir levando mellor, vale? Bueno, e vendo tamén, a veces hai que rematar tamén con algo sinxelo, bueno, en función tamén do neno, pero un pouco ter esa idea, non, de que hai que ter en conta a dificultade das tareas ou que sean máis ou menos agradables para poder ir, entrando por aí. Entonces eso, antes é o momento clave, vale, porque é cando realmente podemos previr esa situación desagradable. Pero a veces, aínda con todo isto, a conducta se produce. Entón, que facemos no durante, vale? Cando esa conducta disruptiva se produce. Pois iso xa falamos un pouco na charla de educación emocional, porque realmente o que podemos facer é simplemente acompañar a emoción. Aquí eso, non sirve dar sermóns, negociar, dicirlle: "Pero que non te das conta do que estás facendo", non sirve nada deso, porque realmente eso nese momento non é capaz de pensar ou razonar. Entón aí só le podemos acompañar hasta que esa emoción se vaya regulando, vale, esa intensidade desa conducta. A veces, acompañar este momento suele ser moi difícil, vale, para familias ou profesionais, porque cando hai unha conducta disruptiva, pois é complicado, pois, facer todo isto, non? Porque é como que a persoa está moi axitada, nós temos que estar moi calmados e, como dixemos, as emocións contáxianse, non? Entón é moi difícil que a outra persona este moi alterada e que nós estemos tranquilos ou tranquilas. É máis fácil cando podemos ver dende fora, mellor como profesional, cando non estamos sobrecargados, vale? Porque se hai unha persoa con moitos problemas de conducta, estamos moito tempo en contacto con esa persoa, é fácil que nos sobrecarguemos e que reaccionemos tamén, vale? Porque nós emocionalmente tampouco estamos nun momento idóneo para ese acompañamento. Iso falamos un pouquiño tamén na charla anterior, non? Ben, entón aquí que podemos facer, non, cando hai un problema de conducta? Primeiro, baixar a voz, aínda que o inicial sempre é como poñerse a gritar, non, sobre todo se é unha situación, pois unha agresión ou unha situación nun ambiente público, bueno, así complicada, pero o que mellor funciona é baixar a voz, vale? Eh, Baixar a voz, baixar o ritmo, transmitir calma, vale? Que poidamos, dicir: "Pois entendo o que está pasando, entendo que non estás ben", vale. Aí dando o que vemos despois, aí dar alternativas, vale, pero baixar a voz. Tamén validar, vale, decir: "Bueno, entendo que estés enfadado, pero non podes tirar así as cousas", sempre con un tono de voz calmado.
e non usar, palabras que a persona alteren, vale? Se a persona que cada vez que lle decimos non tires ou a palabra non se vai alterar, pois directamente non usamos esa palabra, non? Decimos, pois coloca as cousas aquí, damos a instrucción de outra maneira, vale? Porque si temos que ter en conta que esa persona está totalmente desregulada, calquera cousa, palabra ou incluso obxecto que nos lle podamos dar pode facer que eso vaia a máis. Logo, dar unha alternativa á conducta, vale? Se a conducta é perigosa, se é perigosa para esa persona ou para as persoas que están ao redor, pois dar ao mellor se está tirando obxectos, por dar un obxecto que non poida facer dano ou, intentar, afastar a persoa da situación que onde ao mellor se está poñendo en perigo. Non sei, vale, entón aí buscar sempre é moi importante tamén o control contextual, que se chama, non? De intentar que a situación sea o máis perigosa tanto para a persoa que está tendo esa conducta, como para as persoas que están con el ou con ela, vale? Sobre todo nas aulas, se son menores ou así, é importante, bueno, buscar a maneira de que esa persona, se regule, que non haxa, bueno, que haxa o menor número de daños posible, vale? Outra cousa tamén que funciona cando hai unha regulación, o sea, cando o nivel emocional está moi alterado, é reducir os estímulos, vale? Pois, baixar a luz, quitar o ruído, se hai demasiada xente, pois quitar, estamos nunha aula, por exemplo, que hai moitos nenos, pois que os nenos todos salgan da aula, baixar as luces, baixar o ruído, vale? Porque hai situacións en que mellor a persona que está moi desregulada, pois non conseguimos movela dese espacio, pois, se hai, por exemplo, nunha aula, non, que habrá, máis alumnado por aí, pois é, bueno, iso, que o resto do alumnado pode salir da aula para as persoas adultas que estén ao cargo nese momento poder, controlar a situación e que non tamén resulta máis tranquilo para todos, non? Porque hai menos ruído, máis fácil controlar unha situación cando non hai outros nenos ali por medio que poden, bueno, que poden ou ben alterarse ou tamén estarlo pasando mal ou iso, vale? E logo a corregulación, vale? Isto en función de como sexa cada neno ou cada nena, pois axudar a calmarse, vale? Ben respirando, ben con contacto, un abrazo, dar un obxecto, vale? Aí depende de cada neno. Isto un pouquiño xa falamos tamén na charla de educación emocional, de como axudar a regularse. Bueno, disto xa falamos, non? Cando a emoción é moi intensa, e normalmente nunha situación así de conducta suele haber unha emoción intensa, chámase algo que se chama o secuestro da amígdala, vale? O cerebro está en modo alarma e entonces a parte máis racional non funciona. Entón aí, pois non hai normas, non hai razonamento, non hai nada, vale? Entón aí, pois simplemente é, conter. Durante, realmente, cando se suele actuar nun problema de conducta é durante, cando se quere actuar e cando está pasando a conducta, é un momento en que realmente non hai nada que facer, non? Porque nese momento non hai razonamento, non hai acceso ás normas, entón nese momento, pois eso, simplemente conter e apoiar. Que a veces hai xente que pensa, non, que porque neste momento non estás facendo nada, que non estás actuando sobre a conducta, pero bueno, como levamos xa falando aquí nesta sesión e tamén na que falamos de educación emocional, realmente é absurdo intentar facer algo aquí, vale, porque non se pode. Entón, que nun momento desta conducta non poña directamente unha consecuencia, non significa que non estés facendo ben, vale? Como familias a veces tamén hai moitos comentarios de: "Mira, deixo facer, deixo gritar, deixo patalear", e non, pois como que parece que non estás, corrixindo a conducta cando realmente non se pode facer nada, vale? Non hai nada que facer neste momento, vale? Podemos facelo no antes e no despois, pero no durante, pois simplemente é acompañar, estar aí con esa persoa, axudar a regularse, e se hai problemas para outras persoas ou para a propia persona, pois eso, intentar que non haxa iso, que non haxa problemas ou, bueno, buscar un espacio onde non se faga dano, bueno, é o que podemos facer neste momento. E agora pasamos ao despois, vale? Despois da conducta, unha vez que esa conducta pasou, que é o que podemos facer despois? Bueno, cando a emoción xa baixa, non, xa empeza isto a funcionar, o córtex prefrontal volve a activarse, ben, aquí xa o neno pode pensar, escoitar, entender límites, vale? Aquí tamén hai que ter un pouco en conta, digamos, como é ese neno, esa nena ou adolescente, vale? Porque hai algúns que necesitan máis tempo para esa regulación, vale? Que ao mellor aos 5 minutos, hai nenos que aos 5 minutos de ter esa conducta xa se dan conta e xa din: "Ai, que fixen, perdona", ou, bueno, gestualmente ou con palabras. Pero hai outros nenos que necesitan como moito máis tempo para iso, non? É mellor que esperar ao día seguinte, que cando se calma de todo. A veces tamén é importante nun conflicto, bueno, que non o comentamos antes, no durante,
Cando hai un conflicto, ao mellor a persona se o conflito é cunha persona, pois é por exemplo, co tutor, que no momento en que se está tanto no durante como no despois, que sea ao mellor outra persoa a que traballe esa conduta, vale? Porque se esa situación emocional se desencadenou, por exemplo, co tutor ou coa tutora, pois ao mellor esa persoa vai a ir desencadenando en distintos momentos esa mesma reacción, non? Entón, ao mellor o ideal é que sea outra persoa diferente. Na familia, pois o ideal é tamén sempre que se poda que, pois se foi co pai, coa nai, bueno, que cambie tamén neste momento, non, cando hai esta sensibilidade aínda. E a veces tamén funciona que no despois, cando xa a persona está máis tranquila, que sexa outra persona que fale. E a veces non, a veces funciona mesmo, moitas veces funciona ca mesma persoa, simplemente deixamos que eso se calme. Pero outras hai veces en que se eso se desencadenou por un motivo, como que se volve a activar esa situación cando se accede a esa persoa, vale, ou esa situación. Ben, entón, despois, que podemos facer? Por unha parte, se fixo algo ben, nomear exactamente o que se fixo ben, vale? Pois mira, estivestes gritando na aula, pero cando che dixen que salires para fora, saístes e fomos para a aula da calma ou fomos, bueno, como chamedes a aula de convivencia, e saíches de aí moi ben, aínda que ves o que foi difícil antes, pero bueno, nomear exactamente o que fixo ben, porque, por exemplo, o simple feito de que ante un problema de conducta a persoa acepte ir hacia, pois eso, a outro espacio, pois facilita moito a contención desa conducta. Ou tamén, pois mira, fixéchelo ben hasta este momento, pero neste momento, vale, que explicar exactamente que é o que se fixo ben, vale, para que eso se repita. Logo revisar, vale, eso como profesionais ou como familias ou como, bueno, profes, titores, revisar un pouco que foi o que funcionou, non? Pois vimos, mira, pois estivo moi tranquilo, moi tranquila, por exemplo, no centro comercial ata que de repente, pois, escoitou, pois, un pitido. Vale, pois, mirade, pois, parece que o estaba levando ben, pero ese pitido, entón, vale, para a próxima vez, pois intentamos non estar nesta zona que hai pitidos. O funcionou ata que chegamos a esta tenda. Vale, pois para a próxima vez esa tenda deixámola para o final ou, bueno, en cada caso hai que ver, simplemente non nos acercamos por ese espacio, vale? Entón pensar que é o que funcionou, porque a próxima vez vamos a intentar no antes anticipar, por exemplo, se hai pitidos, anticipalo, vale? Ou cando programamos a actividade, pois non pasamos por aí, vale? Logo, un pouco relacionado co anterior, ensinar o que se pode facer en próximas veces. Vale, decimos exactamente, fixeches ben isto, eh, pois eso, saíches da aula cando cho pedín, pero cando saístes, pois tirastes as sillas, tal, mira, a próxima vez está moi ben, salís da aula, cando salgas da aula, ves por aquí, por este espacio, mira, vamos a deixar aquí unhas marcas, uns sinais para que sepas por onde tes que pasar, vale? Ou mira, cando vexas que estás moi nervioso, vexas que te vas a poñer a chillar, que pasa? Que che parece se pedimos axuda? Ou tamén, se che parece, cando estés moi nervioso avísasme e en vez de facer isto todo xunto, facémolo por partes, vale? Buscamos a maneira de que esa conducta non se repita. Despois reparación, pois eso, se tira obxectos, volver a colocar os obxectos, pedir desculpas, pois na maneira que a persoa poda pedilas, ou axudar a solucionar o problema, vale? É importante tamén esta parte, na medida do posible, que a situación que se xere nesa conducta no despois, non no momento nin 5 minutos en función do tempo que necesite o neno, reparar eso, vale? Ben, pois agora vamos a facer isto, porque tamén reparar a o que se fixo axuda a ser consciente do dano que fixo esa conducta, non? Porque hai tamén algúns nenos ou adolescentes que non son conscientes das consecuencias da conducta. Entón, isto como que lles fai ser máis consciente, non? Pois esta persoa síntose mal, pídelle desculpas, bueno, cada neno, cada nena tamén xestionar a reparación do modo en que sexa posible, vale? Porque isto tamén implica un aprendizaxe, unha ensinanza. Hai nenos que lles costa moito pedir perdón ou solucionar o problema, entón isto hai que ir ensinando a veces ao mellor con cousas máis pequeniñas, pois ao mellor ao principio pois que poña por escrito ou que poña un picto nun espacio da aula ou que na casa pois que eso que poña un picto, e pouco a pouco pois, bueno, vaise ampliando, vale? Todas estas habilidades, como estamos falando de aprendizaxe, o ideal é que sean paulatinas, non? Empezamos con algo máis sinxelo, imos ensinando e ampliando. Ben, o plan un pouco relacionado co anterior, unha vez que sabemos o que vai ben e o que non, planificamos a seguinte actividade, non? Pois cando volvamos ao centro comercial ou cando volvamos a ir á clase de música ou, bueno, o que sexa, vale? Planificamos que imos a facer a próxima vez para que iso non se repita. Ben, entón eso, no despois é cando por fin podemos actuar, vale? E bueno, aquí vos digo, non? Pasar os minutos, unhas horas, bueno, o mesmo que xa estábamos falando. Ben, falamos un pouco do ABC da conducta, non? Que pasa antes, durante e despois. Bueno, chámase ABC porque son siglas en inglés, vale?
aínda que en español non son ABC, me chamas así porque, bueno, é unha técnica que vén un pouco de aí, bueno, parte de aí desas palabras. Ben, e outra cousa tamén moi interesante que está ben saber, é que tamén a veces hai conflictos, bueno, a veces temos dúbidas aí. Ben, por que xurde a conducta? As conductas poden xurdir por moitos motivos, pero hai 4 motivos principais, vale? Que está ben telos en mente para saber como podemos abordar. Dependendo de cal sea a función na conducta, cando nós facemos ese análisis A, B, C, analizamos a conducta, o sea, vemos o que pasa antes, vemos a conducta, vemos o que pasa despois, vamos a empezar a ver estas cousas, vamos a empezar a ver que as conductas que é por atención, por evitación, por acceso a cousas ou por autorregulación. Según cal sea o motivo por que pasa esa conducta, temos que actuar dunha forma moi diferente, vale? Por exemplo, se a conducta o que busca é a atención, busca que nos fagan caso, pois un neno que interrompa a clase para que todos atendan, eh, como temos que actuar despois da conducta? Non cando pasa eso ou durante a conducta. Cando hai un neno que busca atención, o que temos que facer ao mellor é simplemente non dar esa atención. Ao principio vai ser difícil, porque normalmente cando hai unha conducta que buscar atención vai ir aumentar, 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 aumentar hasta que logo empeza a baixar, pero claro, se a mí me funcionou sempre de saltar e chillar e todo o mundo mira para min e tal, e vexo que hoxe non funciona, vou facelo máis alto, máis alto, máis alto, se vai haber un momento aí de difícil para as familias ou para os profesionais, porque esa conducta vai ir a máis, a máis, a máis, e vai a chegar a un punto que vai empezar a baixar, vale? Entón aí hai que como ter moita paciencia, como familias a veces, porque, bueno, tamén como profesionais, claro, porque esa conducta vai ir a máis, porque non é que nos deixamos de atender e baixe repentinamente, non, vai a ir a máis, porque se isto me funcionou non entendo porque agora non funciona, entón vai ir a máis hasta que realmente, pois, se vai a estabilizar e vai a baixar, entón é unha cousa de tempo, vale? Entender que é así, vale? Porque a veces ese momento en que se está intentando eliminar a conducta, pois esa conduta vai ir a máis e é complicado. Ben, outra motivo polo que se fai esa polo que pode xurdir esa conducta é por evitación, vale? Que é porque non quere facer unha actividade ou non quere, por exemplo, chillar cando ten que falar diante da clase, vale? Como non quero facer eso, grito e así non a fago. Ben, nestes casos, que é o que hai que facer? Cando se quere evitar unha conducta, o que podemos facer é ir ensinando a que esa conducta se produza, vale? Neste caso, por exemplo, pode haber un neno que chille por atención ou un neno que chille por evitación, eso teríamos que valoralo, non? Nesa análise da conducta. Eh, se chilla por atención, pois o que temos que facer é deixar de prestarlle atención, pero se chilla porque non quere facer a actividade, non nos vai a funcionar deixar de prestar atención, porque o que se busca non é atención. Se o que se busca é evitar unha tarefa ou algo que non gusta, pois o que podemos facer é, ir pouquiño a pouco, non, como sería? Ir pouco a pouco, poñendo a persoa ante esa cousa que non lle gusta. Por exemplo, no caso do centro comercial, se cada vez que entramos pola porta do centro comercial chilla, pois o mellor hai que ir pouco a pouco, bueno, que decíamos, anticipando e tal, ir pouco a pouco. Bueno, hoxe solimos estar 5 minutos e vamos a ir solo ata aquí, imos a coller isto e logo volvemos, vale? Entón, intentamos que esa evitación da conducta sexa, menor, vale? Porque xa vai a ser máis curto, non imos estar tanto tempo, só imos ir aquí a facer isto que che gusta, vale? Entón, facemos que esa conducta, porque cando hai unha evitación é porque hai algo desagradable, vale? Porque realmente a persoa se sente mal, non lle gusta, entón o que hai que facer é, intentar, que ese malestar baixe, vale? Que non haxa tanto medo a eso, que a persoa vexa que, bueno, que o pode facer tamén, porque a veces tamén hai un medo de fondo, vale? Despois, outra das funcións da conducta, que é así a máis peor vista socialmente, é o acceso a cousas, vale? Pois son, o típico de cando un neno ou a nena chora porque quere conseguir algo. Ben, cando o que se quere é acceso a cousas, xa é un pouco diferente aos outros, non? Non é o mesmo que un neno que grite porque quere a tablet, por exemplo, que un neno que grite para chamar a atención. Vale, se grita para chamar a atención, deixando a atención, vai a deixar de gritar, pero se grita para ter acceso á tablet, pois bueno, vai a seguir gritando, porque non ten a tablet, que é o que busca. Entón, cando se quere conseguir cousas, aí tamén é difícil, vale, porque é un traballo, bueno, todo isto é un traballo de tempo, vale, eh, porque aquí, trátase de ensinar. Por exemplo, eso, un neno que se tira ao chan para que poder xogar coa tablet, o que hai que dar alternativas, vale, dicimoslle, pois a tablet agora non é momento de ter a tablet, ou se non podes ter a tablet polo que sexa, entón,
nada, deixamos que esa conducta, acompañamos na emoción, entendo que para ti é difícil, e deixamos que esa conduta se extinga sin dar nunca a tablet, vale? Ou incluso podemos dicir, bueno, ahora non vas a ter a tablet, cando te calmes, cando tal, ou dentro cando pasen 5 minutos, e que eles non asocien, gritar con ter a tablet, vale? Porque eso hai un condicionamento, non? Que cada vez que grito consigo a tablet, entonces hai que aí, pois non claro, grita e non ten a tablet, ten a tablet cando está calmada ou tranquila, ou bueno, non ten a tablet hasta que a teña no momento que se decidiu que a iba a ter, non? Entón, aí vai pasar o mismo que na atención, cada vez vai haber máis grito, máis grito, máis grito, máis gritos, porque se eu sempre cando gritaba tiña tablet, porque agora non. Entón aquí para as familias ou para os profesionais vai a ser difícil porque eso, vai a subir, subir, subir hasta que chega un punto e empeza a baixar, en función do neno ou da nena, eso pode tardar máis ou menos, vale? Entón aí é moi importante ser constantes en que, pois, por exemplo, se nunca che dou a tablet cando estás chorando, non che vou a dar a tablet cando chore, entonces hai que aguantar aí un pouco o chaparrón, estar aí acompañando e simplemente, pois eso, aí é importante no despois non dar a tablet cada vez que hai esa conducta, vale? Pois non asociamos choro con teño a tablet. E logo hai outra moi importante que non se coñece, ou non se si se mellor se coñece, pero non se ten moi en conta, que é a autorregulación, vale? A veces, hai nenos, por exemplo, no caso do centro comercial, que se poñen a correr dentro do centro comercial. Vale, aí non buscan atención, non buscan evitar algo, non buscan acceder a cousas, senón o que buscan é regularse. Vale, entón, cando unha persoa busca regularse, vale, entón o que temos que facer é, buscar, bueno, ímolo ver despois nas ferramentas, pero buscar unha maneira de que se regule menos, máis funcional, vale? En vez de correr polo centro comercial, pois, podemos correr antes ou podes ir a, bueno, a estos parques que hai a veces nos centros comerciais, non? Vas aí e aí móveste e tal, entón, para que eso lle axude a calmarse, vale? Ou a activarse en función do que necesite esa persoa. Entón, pois buscar outra maneira, vale, en vez de correr polo centro comercial, pois vouche dar estes obxectos para que podas estar, non, estirando, bueno, o que necesita a persoa. Entón, vemos que en función de cal sea o motivo da conducta, por eso se fai o análisis da conducta, temos que actuar de maneira diferente. Moitas veces as conductas non se solucionan porque estamos, pois, por exemplo, non estamos deixando correr a alguén porque pensamos porque decimos: "Bueno, solo corre porque non quere estar no centro comercial". Pode ser tamén, pero ao mellor está o facendo para regularse, entón ao mellor a persona está actuando correctamente no sentido de que está facendo algo que lle axuda a calmarse, e non estamos cortando unha conducta que non nos vai a funcionar, vale? Porque esa persoa vai a necesitar regularse, se non é desa forma é de outra. Entonces aí, ímolo a ver agora, mellor unha conducta alternativa, non? Ben, agora que xa falamos un poquinho así da teoría, vamos ir a ferramentas prácticas, vale? Vamos a ver cousas prácticas que como familias ou como profesionais podemos poñer en práctica para ante distinto tipo de conductas, vale? Ben, unha das ferramentas moi coñecidas, sobre todo cando familias de nenos TEA, facer claro e previsible o que vai a pasar, vale? Ter rutinas previsibles, ter horarios, ter secuencias, pola mañá fago isto, despois isto, non? Para que a persoa sepa que é todo o que vai a facer, iso lle vai a xerar calma. As rutinas, como xa falamos, sempre teñen que estar adaptadas á persoa, vale? Non podemos facer a persona ten que entendela. Se facemos unha rutina moi bonita visualmente pero que a persoa non entende, non nos vale de nada. Entón, é importante que sea unha rutina que a persoa entende, asegurarse de que a entende. Despois apoios visuais, pois pictogramas, listas de tareas, isto, por exemplo, é moi habitual as autoinstrucións, non? En nenos e nenas con TDAH, que lles costa, pois, seguir os pasos, entón aí saben, fago isto, logo isto, despois isto, vale? Entón, van seguindo visualmente esos pasos e iso facilita que non haxa conductas disruptivas. Instrucións claras e positivas, frases curtas, concretas, por exemplo, o neno que non quere recoller, dille: "Bueno, agora imos agardar os coches e despois imos cear", vale, está claro o que facemos agora e o que facemos despois. Sempre asegurarnos de que a persona comprende esa instrucción, vale, senón vamos a pictogramas ou o que necesitemos. Logo, a importancia das transicións en todos os nenos e nenas, especialmente nos que teñen algunha neurodiverxencia, que sepan, que non teñan un cambio repentino, senón que se lle faga un aviso de en 5 minutos, cando acabe o temporizador, vale, que sepan en que momento vai a pasar. Ben, estos son ferramentas relacionadas co facer previsible o que vai a pasar. Hai outras ferramentas que axudan a motivar e a cooperar ante conductas, vale? Eh, para fa fa favor perdón, para favorecer que a persoa coopere con nós, por exemplo, si quere estar ca tablet, podemos usar esta, bueno, vedes aí o de activar a cooperación, podémolo facer con picto, por exemplo, primeiro imos a facer isto, pois primeiro, duchámonos e despois tes a tablet. O primeiro,
duchámonos e despois xogas cos teus xoguetes, vale? Entón, podémolo facer visual ou falando en función de como se comunique esa persoa. Eh, é máis fácil que coopere, que a persona faga o que ten que facer antes, porque despois sabe que vai vir algo agradable, vale? Logo, preparar o camiño, un pouco que dicíamos antes, cando ao mellor ten que poñerse a facer os deberes, empezar con cousas máis sinxelas, pois poñer primeiro algo sinxelo, que se lle costa, por exemplo, sentarse a estudiar, vale, mira, vamos a sentar, primeiro vamos a facer isto, algo sinxelo que lle guste. Unha vez que xa está sentado, que ao mellor é a dificultade, non, pasar para a mesa sentado e empezar a traballar, di ben, e agora vamos a poñer, e bueno, o ideal é tamén ter as tareas xa ali marcadas para que a persoa sepa e que vaia vendo, non, o que vai a facer. Entón empezamos, o que nos costa ao mellor é sentarnos a estudiar, para sentarnos a estudiar, pois xa temos empezamos con esa tarea máis sinxela e logo vamos, e despois, bueno, cos temporizadores e así, bueno, agora vamos dedicarlle un poquinho de tempo a isto, e así. Logo, o reforzo positivo, o que dicíamos antes, dicir as cousas que se fixeran ben, dicindo claramente o que se fixo ben, vale? Para que, sobre todo se hai problemas de comprensión, eh, explicar, vale? Para que a persona este motivada, porque moitas veces, moitos nenos con problemas de conduta o que oen sempre é iso está mal, non, porque fas así, oen sempre o negativo, non? Entón, se queremos motivalos e que coopere, pois, dicir o positivo suele facilitar eso, non? Explicar que é o que se fixo moi ben, vale? Mira, fixeches moi ben, por exemplo, que dicía antes, fixeches moi ben o de, no centro comercial, fixeches moi ben o de esperar aquí mentres eu estaba na tenda, ou fixeches moi ben o de, estar aquí 5 minutos, bueno, o que sexa, non? Pois dicirlle moi ben o que se fixo, especificar. Fixeches moi ben o de esperar aquí 5 minutos mentres eu estaba na tenda, esperar a que eu comprara as cousas, a ira, vale? Máis específico en función do que precise a persoa. O que decíamos antes tamén de dar opcións limitadas, cando se queremos que a persoa coopere con nós é moito máis fácil se lle damos opcións, vale? Que pode ser con pictos, imaxes ou verbalmente. Por exemplo, no caso dos deberes que decíamos antes, podemos preguntar, vale, temos que facer os deberes, queres empezar por lingua ou por mates? O que decíamos, poucas opcións para que a persoa sinta que pode decidir, vale? E, bueno, que despois que obviamente que se faga efectivo, non? Se di quere empezar por lingua, empezamos por lingua. Dar sempre opcións que son realistas e que son viables no contexto, vale? Agora vamos un pouco cas ferramentas de regulación emocional, que son a regulación emocional é similar ao que falamos na sesión anterior, vale, de educación emocional, que sería un reconcho da calma, ter un espacio onde esa persona se relaxa, respiración e corpo, pois eso de soprar unha vela, soprar burbullas, apretar unha pelota, vale? Pausas en movimento, antes dunha tarefa, pois poder, neno que lle costa mellor poñerse ou no medio da tarefa, non? Se me costa centrarme a facer isto, fago unha pausa, móvome, bailo, salto, o que preciso e despois volvo, vale? E depois rituais para volver á calma, pois conto hasta 1 e calmámonos, ou, tocamos a pelota e calmámonos, vamos a este espacio, vale, rituais que sepan que a persona asocia ese espacio ou ese ritual con calmarse. Ben, e xa o último bloque de ferramentas serían as conductas alternativas, vale? Eh, as conductas alternativas son moi útiles porque, eh, as condutas alternativas o que fan é, que en vez de facer eso que fago mal, ensinamos a facelo ben. É un pouco a base da disciplina, positiva, vale? Que é ensinar a facer as cousas correctamente. Algunhas cousas que podemos ensinar, aquí son as dificultades máis habituais, por eso poñemos estas ensinazas, aínda que outros nenos ou outras nenas poden precisar outras. Primeiro, ensinarle a pedir axuda, iso é fundamental, vale? Que a veces, cando algún neno se frustra ou non sabe facer algo, o que fai é gritar, pegar, vale? Entón, o que hai que ensinarlles é facelo de outra maneira, vale? Cando precisa axuda, levantamos a man, achegámonos ao profesor, ves donde a min, pregúntasme, falas coa túa irmá, vale? Temos que darlle instrucións concretas de cando me sinta así, que podo facer? Hai que ter en conta tamén que cando hai unha conducta disruptiva, decíamos que o cerebro non está nese momento, non está funcionando, entonces o que sea máis sencillo, máis práctico, máis claro, vale? E ir entrenando, vale? Porque cando a persona está moi desregulada, decíamos que non funciona ben a parte máis racional do cerebro, entonces é importante que sea algo moi visual, moi claro, cando fagas isto, non? Entón para a persona xa, cando empeza a sentilo, que xa poda, antes de que eso, de que a intensidade emocional suba moito, como falábamos na sesión anterior, e realmente a persoa poida actuar. Moitas outras condutas difíciles son porque o neno non sabe como expresar o seu malestar, vale? Entonces ensinar, cando estou enfadado que podo facer? Pois podo, en vez de gritar, pois podo mellor, pois coller unha pelota, podo decir que estou moi enfadado, vale? Ensinar a expresar a frustración.
Que moitas veces o que se fai, non, coa disciplina de toda a vida, digamos, é como, prohibir esa expresión. E o que cando prohibimos esa expresión, pois esa expresión vai a seguir, non? Un pouco que falamos das emocións. Ensinar a cambiar de actividade, vale, ensinar, como podemos facer, graduar as actividades, xa vimos, non? Se temos que pasar para un sitio que nos gusta, pois ao mellor ir pouco a pouco, ir aprendendo, ir pasiño a pasiño. E logo outra cousa moi interesante son as condutas incompatibles. Por exemplo, un neno, por exemplo, que tira obxectos, cando se enfada, pois podemos darlle, algo mellor pegado na mesa que poida manipular ou, eh, buscar, por exemplo, unha pelota destas blandiñas que aínda que a tire non fai dano, bueno, buscar algo que fai que non apareza esa conducta problema, vale? Por exemplo, se nenos que gritan, pois a veces depende do neno, pero a veces nenos que gritan, pois si están ao mellor comendo algo ou con un chicle, claro, xa teñen iso na boca, entón xa tamén hai que buscar a maneira tanto na ensinanza como nas condutas alternativas, hai que buscar a que mellor funciona para ese neno ou esa nena, vale? Aquí son algúns exemplos, pero hai que indagar moito en cada situación. Ben, estamos xa rematando, espero que vos resultara interesante. Vamos a recapitular un pouquiño as claves para educar con disciplina positiva. As ideas claves son, primeiro, que o comportamento é comunicación, vale? Que sempre hai unha razón detrás. Pode haber cansancio, algo a nivel sensorial, non saber facer as cousas de outra maneira, vale? Entón hai que ver que nos está comunicando esa persoa con ese comportamento, vale? Por iso facer ese análise da conducta, que é o que pasou antes, que é o que espera conseguir, que é de non facer actividade, que necesita regularse, vale? Saber que está pasando aí. Logo, conectar antes de corrixir, vale? Non estar corrixindo, pois isto está mal, isto está mal, isto está mal, porque se nós contactamos con esa persoa, entendemos, e a persoa tamén conecta con nós, é máis fácil que esa persoa poida aprender a facelo de outra maneira. Logo, ensinar alternativas, vale? Pois en vez de, bueno, un pouco que falábamos antes, non? En vez de facer esa conducta, podelo facer desta maneira, vale? Por exemplo, se no centro comercial te pos nervioso, en vez de poñerte a correr, a chillar, a gritar, podesme dicir: quero salir", ou pictograma, bueno, como se comunica a persoa. Entonces saímos e aí, pois, podes correr nese contexto, vale? Entón, en vez de facelo así, vale, non dicimos: "No, non corras, estate quieto, non, dicimos, pois vamos a facelo neste outro sitio ou vamos a facelo desta maneira, vale? Logo, condutas incompatibles, o que sabíamos antes, pois, por exemplo, a plastilina a veces fai, non, nenos ao mellor que se autolesiona, pois ao mellor o xogar con plastilina pois fai que non se lesionen as mans, substituímos entón unha conducta por outra que é incompatible, que eu mentre xogo con plastilina, pois non me mordo as uñas, por exemplo, non, porque, bueno, hai que ter en conta tamén como é ese neno ou nena, vale? Habrá quen funcione e outros non, pero si que ao mellor algún neno que lle gusta a plastilina, pois está entretido con eso mentres fago eso, porque é incompatible ao mellor estar coa plastilina, ou nenos ao mellor que teñen moitas sensibilidades sensoriales e teñen, pois, manchados os dedos, non se morden as uñas, ou, bueno, iso cada neno, pois hai que valoralo, cada adolescente. Logo é importante poñer límites con respecto, que estén claros sempre que é o que si e o que non, vale? Aínda que nalgúns casos, que dicíamos, hai moitas situacións que cando estamos poñendo límite vai a subir, a subir, a subir, entón entender que eso vai a pasar, vale? Que non é que estemos facendo mal, senón que está aprendendo. E logo reforzar o positivo, vale? Que decíamos, o que nós reforzamos sempre aumenta e o que ignoramos diminúe. E aparte, decir sempre o positivo fai que haxa máis motivación, máis cooperación e que a persoa tamén pois, teña unha maior autoestima, non? Porque non é que todo fago mal, senón que é que, mira, fixeches isto ben, fixeches isto ben. E logo dicir o que queremos corrixir, non dicir isto está mal, non, pero isto telo que facer desta maneira, a próxima vez vamos a intentar, vamos a ver como facelo e así, vale? Ben, outra, bueno, aquí un pouco para rematar, 2 palabras que a veces non se usan correctamente, a diferencia entre castigo e consecuencia, vale? Un castigo é algo que sí que pode deter a conducta, pois nunca máis vas a ter tablet, por exemplo, pero realmente non ten, pois, por exemplo, como no centro comercial, estivestes gritando, pois o castigo sería non vas a ter tablet, vale? O castigo realmente non ten ningunha relación coa, de feito, nenos contei habitual dicir: "Por que? Se eu non tive ningún problema ca tablet". Porque realmente non ensina nada, non ten ningunha relación coa conducta. Quitar a tablet porque berrou no centro ou se gritou no centro comercial, realmente non está ensinando nada, non? É como que pode deter a conducta, pero vale, non me estás ensinando, vale, como teño que comportarme. En cambio, a consecuencia sí que está conectada coa conduta que pasou. Pois, por exemplo, como no centro comercial estivese gritando, pois o próximo día non podemos ir a esa zona porque non se pode gritar, vale? Entón, xa relacionamos
é unha consecuencia lóxica, non? Como gritas no centro comercial ou corres ou empuxas a xente, non podes ir porque, vale, entón aí, pois hai unha consecuencia, ou non vamos a ir a este sitio, ou, bueno, sen unha conducta que sexa, vale? Pois hai consecuencias lógicas, que, bueno, cando é unha consecuencia lóxica ou non, pois é pensar, non? É lógico que che pase isto por facer isto, é lóxico que por pegar, pois un amigo está enfadado, é lóxico, vale? Entón, se é lóxico, pois é unha consecuencia. En cambio, cando é un castigo, xeralmente non é lóxico, non? É lóxico que eu, por exemplo, se grito no centro comercial quede sin tablet, non é lóxico, non hai unha relación entre o que pasa e a consecuencia. Bueno, e hasta aquí a charla de disciplina positiva. Espero que vos resultara interesante, e que calquera dúbida que teñades a podes pasar polo chat aquí de YouTube. E nada, gracias por estar aquí, chegar aquí ata o final e seguimos. Chao, chao.